de Vigo, a San Andrés de Teixido, a San Andrés de Teixido. Sei que ou vas de morto ou vas de vivo, pero nós non temos medo, pero nós non temos medo. Se non tomas todo o caldo, até vir buscar o home do saco. E se non tomas todo o caldo, se non tomas todo o caldo, até vir buscar o home do saco. Pero nós non temos medo, pero nós non temos medo. De vez en cando no lugar prodúcese un certo desenfreo, pero rapidamente voltamos ás nosas boas maneiras. Decímosles a todos vostedes moi boas noites, sexan benvidos ao seu programa familiar. Ruxe, Ruxe, acaban de abrir esta nova edición do Luar da Televisión de Galicia. Moi boas noites teñan todos vostedes. Saben que estes rapaces presumen de ensayar nun cortello, porque din que nos cortellos galegos hai unha acústica moi especial. Tamén hai que decir que eles son de Arins, moi cerca daqui de Santiago de Compostela, cerca de Touro tamén onde nos encontramos, e home, nin que decir ten que en Arins entenden e moito de son e de acústica. Non en van o son do programa Luar está en mans do príncipe de Arins, dun compañeiro de Arins chamado Paulino Aldrei. Saúdos, en boas mans estamos. Señoras e señores, esta noite de xogos galega hoxe aquí no noso programa. Contolle